Boas noites. Coñecín a Xuxo Mariño no ano 2003, casi vai haber agora 10 anos, cando comezou a colaborar no portal do Consello da Cultura Galega con unhas achegas de divulgación científica que mandaba máis ou menos con unha periodicidade quincenal desde o Instituto Tecnolóxico de Massachusetts, onde estaba pasando unha estadía de estudos. Realmente, xa daquela sorprendeu-me, porque estas colaboracións de divulgación tiveron un éxito extraordinario. Podo dicir que do portal do Consello da Cultura Galega, probablemente as achegas de Xuxo foron das máis visitadas. Como resultado de un primeiro ano, máis ou menos, de colaboracións, fixemos un libro con todas estas achegas que, ademais, pareceu que podía ser interesante incorporarlle a este libro, a este pequeno libro, realmente era un pequeno libro, unhas viñetas de humor, porque, de alguma maneira, pensábamos tamén que a ciencia non ten por que estar reñida con o humor. Quizáis aquí, no mundo latino, somos demasiado serios en relación con as instancias científicas e non temos esa capacidade de relativizar un pouco as cuestións científicas como teñen os anglos e xos, e, polo tanto, que teñen máis uso do humor. E, polo tanto, pensábamos que estas achegas de divulgación podían acompañarse moi ben con dibuxos que daquela pedimos yo a Xosé Lois o Carraboxo. El quedou encantado, leeu o libro de Xuxo e foi, según iba suxerindo, foi incorporándole as súas viñetas. O libro chamouse Dados do Reloxeiro, Ciencia Amena para Mentes Inquietas, editouse no ano 2005. Foi un auténtico éxito, sobre todo a nivel de bachillerato, porque realmente era o público fundamental ao que iba dirixido. Xuxo seguiu colaborando co Consello, co portal do Consello, e prácticamente 2 anos despois se fixo o mesmo. Se fixo unha recopilación de todos estes traballos, se buscou outro dibuixante, había que combinar un pouco a veteranía do Carraboxo, entón neste caso falouse con Santi Rodríguez, un coñecido dibuixante novo que publica moitos xornais de Galicia, e o novo libro que saíu chamábase Po de Estrelas, novas receitas científicas dos dados do reloxeiro. Tamén, evidentemente, foi un éxito. Por tanto, esta primeira información sobre Xuxo Mariño o que nos está a decir é que estamos diante dunha persoa que é divulgador da ciencia, vulgarizador da ciencia, vocacionalmente. Non só vocacionalmente, senón que ten unhas calidades, unhas capacidades, incluso unha provocación, no bon sentido que ten esta palabra, de poder suxerir, de poder facerle preguntas a xente sobre a ciencia. E, polo tanto, creo que este é o primeiro que teríamos que distinguir. E como é un home inquedo, é un home inquedo, non quedou aí simplemente unhas achegas que iba incorporando a páxina do portal do Consello, senón que tamén non digo que inventara, porque de maneira xa era traballar sobre algunhas experiencias que andaban por aí adiante, pero deulle un selo moi persoal o que ele denominou Cafés Teatros Científicos. Os Cafés Teatros Científicos é unha auténtica novidade, porque realmente era levar a ciencia aos cafés, donde había moita xente, donde de alguna maneira se congregaba habitualmente a xente, pois ali chegaba Xuxo, normalmente como un actor da televisión de Galicia, entre os dous de alguma maneira o público realmente non sabía, os asistentes aos cafés non sabía que se iba a falar, só había uns pobos que estaban ao tanto, que se iba a falar de ciencia, empezaban a suscitar preguntas, e cando empezaba a xenerarse a interrelación, pois entón incluso chegaban a sacar pantalla, e pasaban a palabras maiores do que a divulgación científica. Esta experiencia dos cafés científicos alevou por toda Galicia, e o que é máis importante, foi unha experiencia que foi moi valorada, desde o punto de vista do que é a comunicación científica en España. De feito, no ano 2011, deronlle o premio especial do xurado do primeiro certamen da Fundación Española de Ciencia e Tecnología de Comunicación Científica. E o Instituto Cervantes, no ano 2012, acolleu esta experiencia e a levou a distintos países do mundo, concretamente a Tánger, Tetuán, El Cairo, Estocolmo, Nova Delhi, Belgrado, Dublín, Rabat, etc. Por tanto, estamos diante dunha persoa que non só sabe vulgarizar, que non se sabe crear, innovar, e sabe dar pasos novos neste terreno da divulgación científica.
Hai outras achegas e divulgadoras, como é o discurso show. O discurso show, como se pode definir? Realmente, Xurxo Mariño define en negativo. Non é unha charla, ni un discurso, tampouco é teatro, ni un show, é un pouco de todo. Isto é un discurso show. Pois tamén é algo, tamén está incorporando, está creando nestes momentos. Este quizáis sexa un dos aspectos máis relevantes da súa personalidade. Pero realmente, como todo bom divulgador da ciencia, hai detrás un investigador, hai un home científico, porque Xurxo realmente é un especialista en neurofisioloxía. É un especialista en neurofisioloxía, formado nos institutos mellores do mundo, o ITM, xa sabemos o que significa, é o instituto mítico, de boa maneira, da ciencia do noso tempo. Traballa na Universidade da Coruña, neste grupo, no grupo Neurocom. Non vou cansar de lendo as súas comunicacións, as súas publicacións, son perto das 100 publicacións, unha para unha menor e moito, unhas publicacións internacionais. Por lo tanto, e como isto xa remato, quero dicir que é un home vocacionalmente divulgado da ciencia, gusta de transmitir todo o que sabe da ciencia, pero, sobre todo, é un científico. Como deben ser os grandes divulgadores, deben ter un bagaxe científico detrás para poder e ter capacidade de expresarlo a todos os que lle poida interesar. Por lo tanto, non vou dicir nada máis para presentar a Xurxo Mariño, simplemente darlle a benvida ao Ateneo, e que o Ateneo está moi feliz de telo entre nós. Xurxo, gracias. Francisco, por la presentación. Ahora tengo que hacerlo bien, si no, después de todo lo que he dicho. No sé si se puede agachar un poco a luz, pero da igual. ¿Alguien identifica eso que hay ahí? Una nebulosa. Una galaxia, ¿no? ¿Qué galaxia? No sé si alguien conoce o sabe qué galaxia puede ser. Sí, no, es una fotografía real, entonces no puede ser allá adelante porque como estamos dentro de la... No tenemos la capacidad suficiente para sacar este tipo de fotos a nuestra propia galaxia. Apoyo porque pero podría ser, el sombrero tiene una forma así más alongada, ¿no? Es muy estilizada y elegante. Esta es Andrómeda. Es interesante porque es una vecina nuestra. Es objeto... Gracias. É o xeto máis lonxano que podemos ver a simple vista. Entón, unha destas mentes claras, como a de hoxe, que está o ceo moi limpo, se sabedes a onde enfocar a vosa vista, pois a podedes ver a simple vista, realmente. Se ve como unha nebulosa, como unha mota así de bruma, realmente. Despois, con uns prismáticos, xa se pode ver algo da forma. É unha galaxia que está dirixéndose canda a nosa, están colisionando con uns tantos miles de anos, pero... Tampouco nos temos que preocupar. O poño aquí esta galaxia porque é moi probable que aí dentro existan, que aquí existan moitos planetas, e que moitos desos planetas se teña desenvolvido algún tipo de estrutura complexa, e incluso o que nos entendemos como inteligente, simplemente por probabilidades e por a cantidad extraordinaria de astros que hai aí. E tamén o poño porque cando pensamos en algo moi complexo, cando estamos pensando no xeto máis complexo que coñecen os seres humanos, tampouco fai falta irnos moi longe, porque é algo que temos todos dentro de nós, realmente, é algo que levades todos incorporado de serie dentro do vosso cráneo. Esta estrutura, que é a que vou a falar hoxe, que se chama encéfalo. Esta parte máis conspicua de aquí é o cerebro. Pero se incluímos todo, ¿no? Cando ves e corta a cabeza, o que sale, o encéfalo, non o cerebro. O cerebro é unha parte concreta, só que por unha mala traducción de inglés se traduce brain por cerebro, cando se debería traducir por encéfalo, e agora se lle chama cerebro. A todo, vou a falar desta historia. Aí dentro, o que hai son unhas células moi particulares que se chaman neuronas. O que tedes dentro do encéfalo son células así, como todas as células teñen unha parte central, un corpo celular, como calquer outra célula vegetal ou animal. Pero estas neuronas se caracterizan por dúas características importantes. Unha delas é que, literalmente, cada unha das vosas neuronas é unha batería. É unha pila. Ten unha carga eléctrica.
hai unha carga eléctrica entre o interior e o exterior, que é unha diferencia de potencial, igual que a pila esta, o cacharro este. Isto ten unha diferencia de potencial de 1,5 voltios cada pila esta. Pois, cada unha das vosas neuronas ten unha diferencia de potencial de 70 milivoltios, que non está nada mal. O interesante é que aí dentro tedes nada menos que 85 mil millóns de pequenas pilas. E outra característica que ten é que teñen prolongacións. Estas prolongacións as utilizan para comunicarse entre sí. E o que vai por estas prolongacións son descargas eléctricas. Precisamente por eso son pilas, para producir descargas eléctricas. E con estas descargas eléctricas forman frases ou palabras como estas que vedes por aí. Así que o que tedes aí dentro é unha colección extraordinaria de pilas conectadas entre sí de unha maneira bastante máis complexa que esas que tedes aí, sino conectadas entre sí mediante miles de prolongacións. Isto é unha foto real de neuronas mediante un microscopio. Agora hai a posibilidade de sacar imaxes en tres dimensións de células vivas. Isto é un pedazo de tecido vivo que está vendo células que están vivas, esa extraordinaria rede de conexión. Se nos apartamos un pouco, podedes ver esta outra imaxe, que tamén é unha imaxe real. Esta de aquí está feita por un equipo suizo, está tratando de recomponer de maneira realista, de simular isto nun computador. Entón están tratando de obter o mapa real dunha columna cortical dunha rata, un anaco do cerebro dunha rata, para reproducirlo nun supercomputador de IBM que se chama Blue Brain. En cambiar a casa, vedes moi ben a exuberancia das conexións neuronais, que é o que quería representar con esta imaxe. Cada unha destas neuronas, cada unha das vosas neuronas, contacta de promedio con outras mil células, con outras mil neuronas ou tamén células musculares. Recibe de promedio conexións de unhas 10.000. Así que vai sumar. Se nos achegamos un pouco a unha destas, podemos ver as conexións, os lugares de interacción. Seguro que vos son a palabra sinapse. Sinapse é a rexión en onde unha neurona interacciona con outra, ¿no? Entón, que este é un experimento no que estades observando a parte central de unha destas células, e cada punto vermelho está indicando a zona e onde esta neurona recibe unha sinapse. Non vemos as conexións, as prolongacións das outras células, solamente vemos o lugar en onde se fai a sinapse. Entón, podes empezar a contar, ¿no? Digo que de por medio hai como unhas 10.000, recibe cada neurona. Así que tedes aí unha máquina extraordinaria, ¿no? O encéfalo. Se, por exemplo, tivese un posto de venta de encéfalos, tivese que poñer un cartel para anunciar algunhas das características máis rechamantes para que nos mercaran, pois podía poñer algunhas destas características, ¿no? Que vos estaba dicindo. Unha cantidad extraordinaria de células, uns 85.000 millóns. Máis ou menos, o número, é da orde do número de estrelas que ten a galaxia Vía Láctea. Tamén anda por aí entre decenas de miles de millóns. Están moi empaquetadas. Hai decenas de miles de corpos neuronais nun milímetro cúbico. E como hai moitas neuronas, e cada unha ten moitas prolongacións, se poñemos as prolongacións unha detrás de outra, dun único encéfalo, de cada un dos nosos encéfalos, se poñemos así unha detrás de outra, a longitude total que sabe é de 180.000 km, é dicir, máis de 4 veces a volta ao planeta Terra polo Ecuador. Eso tedes aí dentro. É o cableado que tedes aí dentro do vosso encéfalo. Logo non vos sorprendedes que a veces tenedes pensamentos extraños, porque mirade o cableo que hai. Como hai moitas neuronas, están moi ramificadas, o número total de sinapses e conexións é da orde de billóns, que é a cifra que hai por aí. Esto de aquí son a capacidade que ten de producir descargas eléctricas, que está posto en hercios, un hercio de un ciclo por segundo, ¿no? Entón, unha neurona individual ten a posibilidade de producir descargas eléctricas, estas sinais que viades antes viaxaron polas prolongacións, unha frecuencia de ata aproximadamente 800 descargas por segundo. Iso é o que está dando lugar agora mesmo ao vosso eu, a vosa mente, porque aparece todas as mañas cando vos despertades. E isto é un concepto absolutamente esencial, que realmente agora aos neurocientíficos vos pode parecer un pouco trivial, pero é unha pregunta clásica da filosofía e de todo o conhecimento dos seres humanos, que é a relación entre o eu, entre a mente, e a estrutura física que o sostén, ¿no? Todo o que aparece cando vos despertades pola mañá, aparecedes, ¿no? Levades
pasades unhas temporadas ao longo de cada noite que non existides, que son os períodos en donde estades en sono profundo, aí non existides. Desaparece por completo a vosa mente consciente, vos ver. E, por alguna razón, no momento en que vos despertades, volve a desaparecer. Aí a diferencia é que cambia a actividade eléctrica global do sistema. É unha demostración moi interesante de como é precisamente a actividade química e eléctrica do que hai aí dentro o que dá lugar a que emerxa a mente consciente. Ben, pois, isto, que aquí quero representar con esa imaxe, é un concepto importante. O eu, a mente, a alma, se lle queres chamar así, a mente consciente, é exactamente o mismo que o que hai aí dentro, non? É simplemente todo iso funcionando. De algún xeito, dá lugar a esa propiedade emerxente que sodes vos. Si se perde alguna parte do encéfalo, se perden características concretas do ego. Por exemplo, hai enfermidades na nosa sociedade que son moi comuns, como o Alzheimer ou o Parkinson, que están relacionadas coa pérdida no Parkinson específica de unhas neuronas ou no Alzheimer con unha pérdida global de neuronas. Como as neuronas son o sustrato, son a arquitectura do ego, si se perde neuronas, se vai a perder tamén parte do ego. Entón, no Alzheimer o que ocorre é que se produce unha morte. As neuronas non están morrendo continuamente, non? Se nos morre a unha tasa de 1 por segundo. Aí foi o cato. Así, imaginar. Entón, se nos está morrendo continuamente, pero aí, por distintas circunstancias, pode aumentar a tasa de morte. Eso que ocorre con Alzheimer, que se morren máis neuronas que son necesarias para manter a arquitectura e a estructura funcional do ego. Por eso vai perdéndose primeiro memoria, pero pode rematar, pode desaparecer a identidade personal. Entón, esa pregunta da filosofía, tradicional da filosofía, de dos seres humanos que se fan preguntas sobre sí mesmos, que é cal é a relación entre a mente e a materia, pois, é a mesma cousa, só que a idade, desde logo, a neurociencia non ten a capacidade de explicar como xurde ese eu, non? A partir deste conxunto de células. Entón, o único que vou facer, ou que non é o único, que xa, son preguntas moi importantes, o que vou contarvos hoxe son tres ou catro conceptos esenciais sobre que coñecemos agora do sistema nervioso. Son, pois, avances, achegas importantes, dos últimos realmente dos últimos 100 anos. Hai 100 anos non podería dicir prácticamente nada do que estou dicindo agora, salvo cousas moi importantes da arquitectura que xa descubrira, por exemplo. Pero unha pregunta importante é isto de onde sale? Como é? Cal é a razón de que exista o sistema nervioso? Calquera estructura biolóxica ten que poder ser interpretada desde un punto de vista evolutivo. E iso é o que fan os biólogos. Entón, pensade que as plantas non teñen sistema nervioso, ninguna planta ten sistema nervioso, pero absolutamente todos os animais en maior ou menor medida teñen unha rede neuronal, todos, desde unha garrapata hasta os animais máis complexos, incluídos nós, que supostamente temos o sistema nervioso máis complicado de todos. Entón, cal sería a razón de que as plantas non precisen sistema nervioso e os animais sí? Non sei se iso vos ocorre. A razón é realmente moi simple, non? Moi simple unha vez que realmente chegas a ela, pero non sei se isto é interactivo, non? Se vos ocorre, cal pode ser a razón de que as plantas non teñan sistema nervioso, aparte de que as persoas que son veganas pues, teñan a mente tranquila e podan alimentarse de algo? Como? Aí está, non? Sí. Esa é a resposta esencial. Bueno, é algo básico, pero que a veces nos pode pasar por alto. É a necesidade de movimento. A necesidade de movimento é a razón de que no proceso evolutivo surdiran este sistema tan complicado, non? As plantas obtenen todo o que precisan por unha banda de sustrato, a través das raíces e, por outra banda, do ar e da enerxía do sol, no? Do ar de roubar o carbono, a monóxido de carbono para construir azúcares, o sol, pois, produce, lle dá enerxía, no? Nos dá enerxía a todos, en última instancia. Pero os animais, non. Necesitamos movernos para reproducirnos, para escapar dos nosos enemigos, para buscar acubillo, para buscar alimentos. Imaginade que non vos cuidarades mover, non poderíades facer
absolutamente nada, vou volver sobre isto agora mesmo. Pero antes vos quero poner un exemplo extremo. Os animais precisamos movernos. O que estou dicindo é que na evolución surgiu o sistema nervioso por esta necesidade de movimento. Os exemplos extremos son sempre moi interesantes. Os exemplos de fronteira. Este é un exemplo de fronteira. Non sei se reconheceis a este hermoso animal. Non sei se é unha ascidia. Ou un tunicado. Un mexón tamén o chaman. Porque se apretan, a veces, chiriña, non? Están nos mares aquí. Están suxeitos ás rochas. Son tunicados, como vedes, están vestidos por esta hermosa túnica. Os tunicados son animais. Son animais. Pero cando son adultos están así. Non se moven, entón están fixos no sustrato. Este é outro exemplo, son unha colonia deles, un montón deles. Cada vez que se mete unha colonia, están deles. Pero os deixo así. Terán sistema nervioso ou non terán sistema nervioso? Non se moven. Non se moven. Terán ou non? Non terán. Non teñen sistema nervioso, les queda un reducto, pero non o precisan. Non o precisan porque non se van a mover, pero o interesante é que algunhas destas especies de tunicados, cando son larvas, como? Aí está, a iso iba, sí. Cando son larvas, precisan moverse. Teñen que moverse, ir nadando por aí, e buscar cal vai a ser o seu lugar definitivo no que se asente. Entón, teñen un detector de luz, teñen un detector de equilibrio, e coa información que collen desa luz, da súa posición, pois moven músculos que teñen nesta cola e así se van escollendo onde se van a asentar definitivamente. O interesante é que unha vez que se asentan definitivamente o sistema nervioso non o necesitan para nada máis, xa conseguiremos o traballo definitivo, lles desaparece, se lles reabsorbe, lles desaparece o cerebro, algo que lle pasa a moitos funcionarios, non? A veces lles desaparece. Entón, hai unha relación íntima entre a necesidade de movimento e a existencia de sistema nervioso. Así que esta máquina, es para resumir isto que vos acabo de dicir, esta máquina é unha interfaz entre o mundo exterior e a contracción dos vosos músculos. Tedes distintos tipos de sistemas que detectan algún tipo de información do mundo externo. Por exemplo, temos un sistema de detección de radiación electromagnética. Temos un sistema de detección de vibración das ondas do aire. Temos un sistema de detección de texturas. Aquí van tres. Son os sentidos, non? Cantos teríamos? Esto sería a vista, o oído, o tacto, o gusto, e o fato. E cal máis? Estos cinco son os cinco aristotélicos, non? Canto dano fixo Aristóteles. Hai máis, non? Se o pensades un pouco, tedes máis sentidos. Solo que incluso personas da categoría de Aristóteles non se lle acordaron. Por exemplo, o equilibrio. Que o equilibrio está anatómicamente situado nunha rexión, está nunha estrutura que despois produce tamén o son, pero o equilibrio é un sentido independiente, vai por canles distintos no sistema nervioso. Seis. Que máis tenemos por aí? El del humor. O común, o sentido común. A dor. A dor é unha percepción distinta. O sentido de dor é distinto. Por canles distintos se procesa de maneira distinta no sistema nervioso. Sete. A percepción de temperatura. Además temos distintos detectores para aumento e para disminución de temperatura. Oito, non sei xa o número, verdad? A propiocepción. Non sei se conhecedes este sentido. Que tedes absolutamente todo. Propio excepción. Alguén o conhecía? É curioso, este é un exemplo extraordinario de como precisamente ao mellor os sentidos que temos máis arraigados, máis metidos dentro de nós, precisamente por iso non somos conscientes de que os temos. Non? E a propio excepción tampouco se conhece ben porque non hai enfermidades nos que falle. Entón, como non hai enfermidades nos que falle, pois non nos damos conta de que temos propio excepción. Pero a propio excepción, mirad o importante que é a percepción do vosso corpo no espazo. Que a coñecedes. Por exemplo, agora, sin mirar para os vosos pés, sabedes se ustedes cruzados ou como ustedes, non? Eu, por exemplo, así mirar para eles é que eu teño cruzado, non? Así, este por diante, este por detrás, sei como teño os pés. Iso é absolutamente fundamental. Non sei se sodes quen de rascarvos así o cobote. É posible?
pode facelo, non? É extraordinario. Imaginade, por exemplo, que eu non tuvera proprioxección. Estou aquí, non teño proposición, estou dando esta charla e me teño que rascar porque me pica aquí atrás, non? Como faría? Primeiro teña que ver onde teño a mão. Teña que ver onde está, porque non sei onde está. Non teño información dese sentido. E unha vez que vexo a mão, digo, bueno, pues vamos a mover a palá, non? Entón, empezo a mover así para lá, tal, pero unha vez que dixen un pouco a tarde para non ver o final, non? Unha vez que chego aquí, como falo para rascarme? Un espello. Podo rascar así contra a parede, pasar onde está eso, e empurrando a mão así, así me podería rascar, non? Porque, como teño o tacto da mão, podo tocar na parede. Pero non facemos isto porque nos funciona normalmente moi ben a propia excepción e o facemos de forma automática. Cantos sentidos van xa? Uns 9, non? Bueno, me salía un pouco da cara. Temos, polo tanto, sistemas de detección de algún tipo de información do mundo exterior que utilizamos para mover músculos. Esa é a razón principal, é a razón evolutiva principal de que se necesitase o desenvolvemento do sistema nervioso. Como decía antes, pensade que se non, se isto non funciona, se non obtedes información do mundo exterior, non podedes movervos. Pensade, por exemplo, na situación de un soldado, vai dicir, un prisioneiro destos de Guantánamo, que fan unha suposta tortura que é a de privación sensorial. Destapan a entrada de luz, destapan, disponen uns cascos así que desbloquean a entrada de información auditiva, teñen uns guantes moi grosos que les impide ter sentido do tacto, porque non poden tocar cosas. Esa persoa, unha persoa así, non pode ir a ningún lado, non pode facer nada. Podedes guantanamizarvos un día en casa, podedes probar, vos poñedes todo isto, e non podedes facer nada. Na vosa casa, mellor sí, porque coñecedes así que a la estructura e podedes dar algúns golpes, non? Así, moveros un pouco. Pero se vos poñen aí na plaza do Obradoiro, non poderíades facer absolutamente nada, porque se non temos entrada de información do exterior, non podemos producir un comportamento. Entón, o sistema nervioso é o que fai. A partir desta información, produce un comportamento. Pero claro, podedes estar pensando. Podemos facer moitas cousas máis, non? Podes escribir poesía e enamorados, e facer un montón de cousas máis, porque no proceso evolutivo, esta máquina foi complicándose. Foi complicándose por un proceso simplemente automático. Foi complicándose por interacción con medios. Entón, agora, este cacharro non é unha interfaz que regula simplemente reaccións automáticas para producir movimentos como se fósemos un robot, sino que hai aí unha actividade interna moi rica, non? A que tedes agora. Agora mesmo tedes a percepción de que existides porque hai algo máis que un simple robot que controla os nosos músculos, non? E isto tamén se explica. Isto tamén se pode explicar, non? Hai unha característica que se foi desenvolvendo co tempo e é que o sistema nervioso é unha máquina de predecir o futuro. Isto como vedes, que estou caendo na pseudociencia. É unha máquina que predí o futuro inmediato e está facendo continuamente, non? Para iso teño que estar pronto, para demostrarlo fácilmente. Esta é a historia. A ver, colle. Colle, xa, a ver. Tienes que mirar para ela. Tira para mí. Volo a colle. Aí. Tens que fixar unhas súas mans, como vedes, para que poida poñer a pelota, as mans as empeza a mover, os antebrazos e os brazos, cando se empeza a mover, a ver. Os empeza a mover antes de collelo, non? Vou poner un exemplo un pouco máis deportivo. Así, tira aí. Se vos fixares nas mans de, como te chamas? De? Lina. De Lina, a que eu vou regalar esta pelota se a poñer a mano. Se vos fixares, para poñer a pelota, ten que enviar o seu sistema nervioso aos seus músculos unha orde, bueno, unha serie complexa de contracción muscular antes de que a pelota chegue ao seu objetivo, senón non daría peligro. Entón, eso é a predicción a que me refiro. O encéfalo deste tenista está, se vos fixades, enviando información para dar a orde de contracción muscular a un montón de músculos, pero a unha cantidad extraordinaria de músculos. Todo a partir únicamente da información que está obtendo da velocidade e da trayectoria desta pelota. Fai unha predicción e, se a predicción resulta acertada, vai coller a pelota. Isto é realmente moi útil e sode automáticamente ao longo da evolución. Imaginade que estou sentado así, a ver se non estou peor aquí, que estou sentado así,
ao borde dunha montaña, non? Bueno, un ancestro, noso, está sentado así ao borde dunha montaña e mira para arriba e ve que ve un pedrolo enorme cara cando a ele, non? Así. Aí ten dúas opcións, non? Unha opción é dicir, ah, mira, unha pedra. Quedase así tan pancho. E outra opción é observar a pedra e apartarse. Todos nós somos descendentes dos que se apartaron. Absolutamente todos. E iso se chama selección natural. Mirade que aí non hai ningún, aí non hai absolutamente ninguna. Bueno, pero como digo, é unha cousa automática. Non hai ninguna tendencia dirixida a nada, se surge de forma automática. Simplemente o que se aportou sobreviviu, que si o feito de apartarse se debía a que había a organización nerviosa como para permitir de facer esa predicción, eso vai a pervivir e que vai pasar aos seus descendentes. Eso, imaginad que é un círculo vicioso que se vai complicando cada vez máis. Simplemente os que fan mellores predicción sobreviven. E moitas outras cousas, pero sobre todo este tipo de predicción. Entón, agora facemos prediccións extraordinarias no día a día. E podemos facer algo moito máis complexo que elaborar plans, que xa é unha predicción que non ten por que ver unha pedra moito protegida, non, sino que podemos voluntariamente decidir un plan, non? Para de traballo. Ben, pois, isto dá lugar a algo moito máis interesante, e é que, como o sistema de elaborar unha predicción se vai complicando, o que rematamos tendo, o que remata sendo, esta máquina é unha máquina que construe unha representación interna do exterior, non? Para tratar de facer a predicción máis. É dicir, os vosos sistemas nerviosos están en cada momento, a partir da información sensorial, facendo como unha reconstrucción virtual do mundo exterior, e tomando esa información, tanto máis que está almacenada na memoria, se sacan as conclusións, as predicións. Iso dá lugar aunque realmente na neurociencia se considera que a emerxencia do eu, ese eu que xurde, é como unha complicación extraordinaria deste sistema de representación externo do mundo exterior. E o que quero dicir con isto é, todo o que está despercibido en cada momento, todo o que sodes, é unha reconstrucción. É unha reconstrucción con este objetivo, non? Con o objetivo de predicir e elaborar planes. É unha reconstrucción. É unha reconstrucción que se fai a partir da información do mundo exterior, pero esa información é totalmente manipulada, procesada e modificada de todas as maneiras, de tal forma que o que sou consciente, a vosa percepción consciente, é unha invención. Vivides nun mundo, nunha realidade virtual, pero literal. Isto é como unha realidade virtual real, non? É a verdadeira realidade virtual. O que tedes dentro da vosa mente é unha invención. Non sei se tedes claro, por exemplo, as cores existen fora da vosa mente. A cor vermelha, a cor verde existe. Me pode dicir, bueno, existe unha radiación de onda con unha frecuencia determinada, pero nin siquiera eso, como ides a ver agora. Hai unha radiación electromagnética, non? Os sons existen fora da vosa mente. Os sons. Existen vibracións do ar, ¿no? Pero o sistema o convirte en sons, pero outros animais poden convertirlo en outra cousa. Como, por exemplo, un morcego ve. Bueno, un morcego destos que non teñen prácticamente ollos, que teñen moi desenvolvido o sistema auditivo, ven. Construyen unha imaxe tridimensional do mundo, un morcego, a través dos sons. Un morcego, si queremos relacionar ver coa vista, non ve, pero si o que estou preguntando é se construye unha imaxe do mundo, construye unha imaxe estupenda. Así, ten unha resolución distinta da nosa, pero estupenda. E para algunhas cousas é moito mellor. Por exemplo, si nos ponen un cristal perfectamente limpo diante a calquera de nós, como o vidro é transparente, a radiación electromagnética, nos podemos meter un pedazo de castañazo. Sí, pero un morcego non se vai golpear contra o cristal, porque o cristal non é transparente ás ondas de choque do aire. Entón dirá, pois mira que cousa máis grande aí, non, da curva. Entón o morcego realmente está construindo unha imaxe moi precisa, incluso pode coñecer
a distancia a textura dos obxectos porque os obxectos con distintas texturas reflicten o son de distinta maneira. Entón son cosas así. Pero mira, quero ponervos algúns exemplos de que para demostrarvos que o que está despercibindo é unha invención. Por exemplo, isto, ¿no? O sistema nervioso sempre trata de recompoñer as cousas. Hai que ver, ves unha pelota dando voltas, ¿no? O que hai son puntos que suben e baixan. Entón, o sistema xa de entrada trata de dar sentido a esos puntos e vedes unha pelota. Pero despois, algúns de vos veredes que a pelota vai rodando cando a vos e outros veredes que escapa. Eso dependerá de cada sistema. Porque a pelota que se está proxectando aquí é a mesma. Entón, dependerá de cada sistema nervioso, de cada encéfalo que estades aí mirando eso, que vaya candanoso que escape, ou incluso podedes darlle a volta, si ensaiades un pouco, lle podedes dar a volta. Outro exemplo é este. Aí se pululades, se viaxades coa vista por esta imaxe, vedes que se percibe un movimento. ¿No? Vedes movimento? Sí, no. Non existe ningún movimento. O movimento únicamente existe dentro do vosso sistema nervioso. Pero esta imaxe é ainda máis espectacular. Esta de aquí, que nos demostra como as cores non existen ni siquiera relacionadas con unha frecuencia da radiación electromagnética. Isto que está aquí dentro deste círculo, si todos temos así o sistema visual máis ou menos ben, de que cor percibides esta cruz de aquí? Gris, non? É un gris así azulado, pero gris, sí. E esta de aquí? Amarelo. Ben, todos temos que percibirlo así si facemos a computación neuronal que temos que facer, ¿no? Para esto. Pero si tapo o que sobra, o que está proxectando este cacharro, o cacharro que está aí, son dúas cruces grises, non hai ninguna cor. A cor vai a xurdir na vosa mente, non aí, na pantalla, na vosa mente, no momento en que cambie o contorno. E isto que quere decir? Isto quere decir, por unha banda, que ni siquiera podemos asignar unha longitude de onda, a unha cor concreta. E por outra banda, o que nos está dicindo é que as cores que para cada punto no espazo, o vosso sistema nervioso lle está asignando unha cor dependendo non só da luz que reflicta este punto concreto, senón tamén do contorno. O contorno está condicionando a cor que se construe. Entón, é unha construcción continua. Construides as cores, construides as sons. Este tipo de exemplos son as cos que máis se ponen porque é moi fácil xugar coas imaxes. Pero isto está ocorrendo tamén co que escoitades. O que escoitades é, en gran medida, unha ilusión. Unha ilusión que se construe, pois, dependendo non só das ondas de luz, das vibracións do ar que está descartando polo oído, senón tamén do vosso estado mental e da vosa atención. Mirade para esta muller. Mirade para ela. Here we go. Ava. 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 Non é que se xa paro, eh? É un xogo. Que está dicindo? Que se leva a dicir? Dada. É o que se sole percibe. Claro. Vamos a ver outra vez. Ok. Here we go. Tedes que mirar para ela. Sí, normalmente se percibe dada. Agora vou volver a darle, pero non miredes para ela. Xa, os ollos son mirados para o outro lado. Ok, here we go. Baba. Sí. Mirad, o que di é baba. Cando non mirades para ela, é baba. O que está grabado é unha muller dicindo baba. O son é unha muller dicindo ba, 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 ba. Pero a imaxe non é a imaxe dunha persona dicindo ba. Porque se vos fixades nos labios, para dicir ba, teño que xuntar os labios. Ba. Non vou dicir ba, e aquí que o dai. Non, que se non xunto os labios non podo dicir ba. Pero mira, estás muller, non xunto os labios. Baba. É unha persona dicindo ga. É un truco que se fai para sacar a relucir esta maneira que temos sistema nervioso de funcionar. É unha ilusión. Está dicindo ga, non está pechando os labios, e todo o sistema
entra en un conflicto, porque inda que non somos conscientes, estamos máis ou menos, en maior ou menor medida, lendo nos labios, cando non está mirando para ele. Entón, como non ve os labios, non pode estar dicindo va. Entón, o son que se crea dentro da vosa mente é outro distinto, que é da. Entón, se queres, agora o deixo un pouco máis de tempo e podes xugar, mirar ou non mirar, a ver se se vos cambia a percepción. Ok, here we go. Baba. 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 Ben, este era un exemplo, ou eran varios exemplos, para mostrarvos que vivides unha alucinación mental permanente. E é literal, non é... hai un neurocientífico moi coñecido que se chama Rodolfo Llinás que di que os seres humanos pues, temos unha alucinación mental colectiva que máis ou menos nos ponemos de acordo en algúns conceptos como a vermellez do vermello ou a amarillez do amarelo ou así. Pero non sei se coñecedes esta peli, bueno, seguro que a coñecedes, se a lembrades, pero aquí xogan con esto, non? Nesta película os protagonistas ou a humanidade está sendo explotada por unhas máquinas que a súa vida, a vida de cada persoa, está sendo construída por as máquinas, porque por os órganos dos sentidos que se están metendo a información que queren as máquinas, non? Cada persoa pues, ten a súa vida, cando realmente cada persoa está esclavizada nunha cápsula, non está tendo ninguna vida, pero a persoas quere que sí, porque non hai ninguna diferencia unha vez que a información entra por os órganos dos sentidos. O que fluye por o sistema nervioso é sempre actividade eléctrica. Entón, o sistema non ten a capacidade de diferenciar se esa actividade eléctrica se debe a un estímulo real ou a un estímulo introducido de forma artificial. Non hai maneira. A mellor estamos todos agora mesmo esclavizados. Así, como na película, non podemos... Non temos maneira. Así, filosófica, estrictamente, desde un punto de vista filosófico estricto, non temos maneira de responder a iso. Ok. Pois vou a centrarme un pouco na visión, porque a visión é o sistema sensorial que mellor se coñece, é o máis estudiado. Para abundar un pouco máis nisto de como procesamos, como construímos as percepcións, a enerxía electromagnética é moi interesante. Porque o que quero contar agora é que cada animal utilizará a información do mundo exterior dunha maneira distinta. Isto é importante tenerlo en conta. Os seres humanos que utilizamos a enerxía electromagnética dunha maneira, as ondas do ar dunha maneira, pero outros animais poden usarlo de outra maneira distinta, non? Lembrado dos morcegos. A imaxe entra pola retina, pero a retina, os ollos, é o que hai ao final, a retina é simplemente un sistema de detección. A imaxe formase aquí, na nuca. Está a formarse aquí atrás, non? Entra polos ollos, esta imaxe que tedes aquí, é conducida hasta aquí atrás, hasta a nuca. O que hai por aquí son prolongacións de neuronas, nervios, que leva a información hasta aquí, e por aquí van descargas eléctricas. Entón, a imaxe está desfacendo aquí atrás. Por eso, se vos dades un golpe na nuca, non sei se o comprobastes alguna vez, pero se ven as estrelas. Ese dedito, literalmente, se ven as estrelas. Porque se activan de forma mecánica as neuronas que forman a visión e que se percibe é un chispazo. Non provedes na casa, pero se vos dades un golpe aí, si sin querer, vos dades un golpe, vedes un chispazo. Ben, pois, esta luz que estamos percibindo pola retina realmente é unha fracción minúscula da radiación electromagnética que hai aí fora. Quero recalcar con isto que o noso sistema construye unha realidade a partir de moi pouca información de que hai aí fora. No, agora mesmo aquí hai unha radiación electromagnética que é visual, que é visible. Calma isa aí. Por exemplo, a que estou lanzando cada vez que lle dou o botón con este cacharro, todos os vosos teléfonos móviles están conectados ao mundo exterior, están recibindo, comunicándose por radiación electromagnética. Si acendemos aquí un aparato de radio, engancharíamos algún emisor. Están aquí ahora mismo, esas ondas. Non vemos a Copper por aí funcionando, por cierto, afortunadamente. Por aí vai, non? Por aí vai, están aquí. Toda esa radiación está aquí. Solo que a nosa retina detecta unha fracción moi pequena de todo eso que hai aí. Que é algo que está bastante ben, non? Hai moitos tipos de radiación. A diferencia entre unha radiación e outra é simplemente a frecuencia. Bueno, tamén a amplitude, pero vou centrarme na frecuencia. Simplemente,
canto de apretadas están as ondas, ¿no? Si están moi apretadas, de máis frecuencia, esas son as cores violetas que percibimos. E si están menos apretadas, hai menos frecuencia, son as cores vermellas que percibimos. Entón, os seres humanos percibimos entre o vermello e o violeta. Pero isto é un pedazo ampliado disto de aquí, ¿no? Isto é como o espectro visto en maior rango. Entón, máis alá do violeta non nos percibimos nada. Por eso, ao que hai máis alá do violeta, le chamamos ultravioleta. Ultravioleta. E hai rayos X, rayos gamma. E máis alá do vermelho non percibimos nada. Por eso le chamamos infravermelho. Non hai para microondas de microondas, ondas de radio, etc. É dicir, percibimos un trozo moi pequeno de todo o espectro, e iso está ben, porque o sol emite gran cantidad de enerxía en radiación do que nós lle chamamos visible, porque vemos nós. Non é casualidade, nos estamos utilizando a luz do sol. Pero o interesante é que hai outros animais que perciben outros trozos da radiación. E quero... Esta é unha abella do mel. Isto verá a cores. Seguramente. Que vos parece? É un bichinho pequerrechinho, eh? Exactamente. Ves un experimento que podes facer baratísimo, non fai falta nin pedir un proxecto de investigación ao Ministerio, é salir a corretear alegremente por un prado, non? Así na primavera, e ides ver flores de distintas cores. As cores, a parte de que afortunadamente están aí para... non están aí para facer ramilletes, quería dicir. Están para traer de xeito diferencial a distintos tipos de animais, principalmente insectos. Eses insectos, claro que ven as cores, precisamente por eso, evolutivamente, xurdiron, non? Porque isto, por certo, é... isto é o ollo dunha abella. Entón, as abellas ven as cores. Ven as cores moi ben. O que pasa é que non teñen o mesmo rango que nós. Elas, en vez de ver entre os 700 nanómetros e 400, isto é simplemente a longitude entre estas ondas, non? Esta medimos en nanómetros. En vez de ter entre 700 e 400, ven entre 600 aproximadamente e 300. Eso quere dicir que non perciben os vermellos oscuros, pero sí que perciben o que? Ultravioleta. E de feito, moitas flores teñen cores en ultravioleta. Reflicten formas de luz en ultravioleta que nós non vemos. Entón, cando vayas correcando alegremente por este prado, as margaritas que están aí, se unha abella vai ao vosso lado, non se encontrar as margaritas así, pero a abella a vai a percibir así. Porque isto é as pinceladas de cor ultravioleta que teñen estas margaritas. Então aquí hai unha pregunta filosófica interesante. Cabe margarita verdadeira, esta ou esta? Depende na mente que observe. Distintas mentes, ou se non queremos pensar que unha abella ten mente, distintos sistemas nerviosos construen distintos tipos de realidades. Eso é o que quería ir con isto. Isto é unha fotografía feita con luz visible, coa luz que nos chamamos visible porque vemos nós, e se cambiamos os filtros para poner ou tratar de simular a luz que percibiría unha abella, pois sería isto como a abella. Mais ou menos. Non sabemos realmente como ve, non o podemos saber, pero é utilizando os filtros que se coñece que da luz que detectan as abellas, non? Así que cada sistema nervioso construí unha realidade distinta. E por que queria poñer este exemplo das abellas? Porque pensade que todo o que vos sodes, todo o que vos percibides, construíuse a partir do que entrou por os sentidos. Os sentidos están captando unha parte determinada e seccionada e fragmentada da realidade. E, ademais, despois fan esa invención. Entón, é realmente, como vos decía, unha alucinación que non é útil. Alucinamos e nos interaccionamos con medio, evidente que sobrevivimos, non? Pero, hai que ter en conta que é así. Entón, esta última parte, xa non me vou alargar moito máis, vou comentar, poñemos algún exemplo de como funciona isto. En concreto, cando digo que hai actividade eléctrica, pois realmente agora nos laboratorios temos a capacidade de medir con moito detalle a electricidade das neuronas. É o que facemos nos noso grupo de investigación na Universidade da Coruña, facemos electrofisioloxía. Tratamos de medir a actividade eléctrica de neuronas individuales. Entón vos decía que cada unha dos 85.000 millóns de neuronas que tedes dentro do vosso encéfalo é unha pila, pero literalmente, é unha batería. Ten unha carga, así, de 70
70.000 voltios. Esa electricidad a usan para transferir información continuamente. Si ahora moves o dedo gordo do vosso pé dereito e o sentides, o estades sentindo porque está viaxando unha descarga eléctrica, bueno, varias, desde esa zona, desde a superficie do pé, do dedo gordo do pé dereito, ata aquí, que é a corteza somatosensorial. Este é un exemplo co dedo da man, que se estimula con un estímulo táctil. Entón, a electricidade, esta é unha descarga eléctrica, é unha simulación, non? Unha recreación artística de unha descarga eléctrica, pero literalmente existe unha descarga eléctrica que vai viaxando polas prolongacións das vosas neuronas, as prolongacións van así en feixes, que son os nervios, non? Despois chega na médula espinal, que é o que acabo de facer ese, e na médula espinal, pois, van comunicándose unhas con outras, hasta que termina chegando ao encéfalo. E as neuronas se comunican entre sí, unhas con outras, mediante un sistema, que hoxe non vou parar con isto, a sinapse, non? Isto é como un proceso que hai unha sinapse, pero hai non. Non momento a sinapse, porque é extraordinariamente interesante. Pero bueno, a descarga tendría que chegar de arriba, non? Así como vos chegan as descargas tanto do vosso propio corpo como do mundo exterior. Entón, na corteza cerebral tedes neuronas que emiten descargas eléctricas por estas prolongacións. Creo que se quere reflectir con esta animación. Entón, como podemos medir eso? Existe a posibilidade de un pedazo de tecido. Este é un pedazo de tecido nervioso, son neuronas e as súas prolongacións. Entón, non só que temos son unhas sondas microscópicas, unha neurona mide de diámetro, a parte esta central, unhas 15-20 micras. Unha micra é a milésima parte dun milímetro. A milésima, non, así, se unha uña é un milímetro, e agora rebanado es así mil veces, hai que dar el fin, ¿eh? A carraca, a unha uña, mil veces. Pois cada unha desas mil veces é unha micra. Pois unha célula, o vosso corpo, sin un promedio, ten 15 rebanadiñas desas, non? Ben, pois, as sondas que nos utilizamos no laboratorio son tan finas que podemos introducirlas dentro de unha única neurona. Ten unha punta que non somos quen de velas, temos que utilizar un microscopio para poder ver o propio cacharro que estamos utilizando. Entón, introducimos as sondas dentro das neuronas, é posible detectar a carga eléctrica que ten. Sabéis estes aparatos que usan os electricistas, ou que os usades, os electricistas? Un multímetro, isto é un polímetro. O que se fai é, se colocamos cada unha das puntas nos extremos dunha pila, non? Se que se colle ese cacharro, as coloco aquí, no extremo desta pila, pois podo saber cal é a diferencia de potencial que ten, o voltaxe, non? 1,5 voltios. Pois, eso pode facerse no laboratorio con unha neurona, con unha pila celular destas. Entón, medimos a carga. Isto é o que observamos. Isto é un registro do laboratorio. Bueno, isto son fotos ao microscopio do aparato que ten unha punta de vidrio, e a punta ten como 1,5 micras de diámetro, que é algo finísimo. Isto é unha neurona, isto é outra. A través disto, isto ten o líquido que conduce a electricidade dentro, podemos medir, non, a carga, como polímetro. E isto é o que se mide. Isto é o tempo, e isto é a carga. E isto é a medición que estamos facendo. Aí está, está cargado. Isto serían 70.000 volts. Non está aí o número, pero lo digo, aquí serían 70. Ahora, imos observar o tempo, como varía o tempo. Que lle pasa? Vamos a observar a vida interior dunha neurona. Isto se pode facer desde hai uns 20 anos, con esta precisión. E esa é a vida interior dunha neurona, aburridísima, a ver. Prácticamente non lle pasa nada. Está así, bueno, vai conseguir un pouco, porque é unha cosa viva. Pero non é nada aburrido, mirad o que pasa de cando en vez. Eso é unha descarga eléctrica. Cando digo que as neuronas producen descargas eléctricas, eso é o que fan. Isto é a carga da célula, e ten a capacidade de descargarse e volverse a cargar nun milisegundo. Isto está pasando a cámara lenta. Isto é, en realidad, é un segundo todo, só que volo puxen a cámara lenta. Se poño máis tempo para que vos falades unha idea, isto é a mesma neurona, pero isto son agora 12 segundos. Sigue pasando a cámara lenta. E se mirades, está producindo descargas eléctricas con bastante frecuencia, son bastante parlanchinas, precisamente por eso a vosa mente funciona. Produce descargas eléctricas. Esta neurona en concreto, pois nestes 12 segundos, produciu todas estas descargas eléctricas.
Esta é a maneira que teñen as células do vosso encéfalo de comunicarse. Se amplío unha sección desas descargas eléctricas, isto que se vos parece. Literalmente. É literalmente un código binario de información. Un código que se basea, pois, en descargas ou non descargas ao longo do tempo. Este código de información está realmente fluindo por esos billóns, está incidindo neses billóns de sinapses que tedes no vosso encéfalo, e de alguma maneira isto dá lugar á mente. Agora, ni en remota idea temos, non? De como, pero de alguma maneira sí, porque se isto se bloquea, se se modifica este código, que é o que pasa cando estades en sono profundo, a vosa mente desaparece. Si agora non vai sobre esta charla, pero poderíamos comparar o código dunha mente en vixilia, como agora, dunha mente en sono profundo, e os códigos sí que son totalmente distintos, é moi fácil separar. Así que, eso que tedes, pilas que producen un código que dá lugar a algo. Agora vou puñar a mesma neurona, pero en tempo real, para que vos falades unha idea de cal é a frecuencia en tempo real dunha neurona. Eso é unha neurona falando. No laboratorio, estes sinais de carga eléctrica os pasamos por un amplificador de audio igual que aquí e os escoitamos. E por eso nos permite, cando estamos facendo un experimento, e se non, como hai que estar atento a moitos aparatos, polo son podemos saber se cambiou a actividade da rede, non? Estamos así escoitando a actividade eléctrica e co costume se aprende a saber que tipo de neurona é. Ou non que está dicindo, pero se ten este tipo de actividade ou este outro tipo de actividade. E con isto remato, non? Así que ese é o que tedes aí dentro do vosso encéfalo. 85.000 millóns de neuronas que se comunican entre sí mediante un código binario de descargas eléctricas que de algún xeito todas as mañás cando sona o despertador dan lugar ao vosso eu, a vosa mente consciente. Gracias.